en mi experiencia, o sea, como estaba antes, daba palos de ciego y al final pues me costaba mucho el enfrentarme a ello y el estar aquí en FEAPES pues me ha ayudado a poner foco en donde realmente quería y, y avanzar en mi vida para buscar trabajo. Ter un emprego é un elemento cun gran valor social, xa que nos fai sentir pertencentes á comunidade. Para unha persoa con problema de saúde mental, pois ten como un valor engadido porque ten un valor terapéutico, xa que a persoa céntrase máis no seu rol de persoa activa e traballadora que na súa problemática de saúde mental. As principais dificultades que se atopan as persoas cun problema de saúde mental para atopar un emprego é, sobre todo, as dificultades derivadas da propia enfermidade, xa que a problemática de saúde mental aparece cando a persoa se está desenvolvendo a nivel persoal, formativo, laboral, e aí se produce como unha interrupción no que é o seu desenvolvemento, non? Outras dificultades son as derivadas do mercado laboral. Por norma xeral, as persoas teñen escasa formación, teñen escasa experiencia laboral, teñen dificultades para afrontar entrevistas, en habilidades sociales e demais, e isto supón que se atopen en desventaxa con respecto a outras persoas que acceden ao emprego. E outra das principais dificultades son as dificultades derivadas do prexuízo social, que limitan moito as posibilidades de inclusión das persoas. Unha vez unha persoa chega aos nosos programas de emprego en FEACES, realizamos unha acollida primaria, onde vemos e se valora cal é a situación de partida da persoa, cales son as súas demandas, que necesidades ten manifiestas, e, sobre todo, coñecemos o seu perfil profesional. Despois, digamos que hai unha derivación a programas de emprego máis específicos. Realizamos como unha folla de ruta, a onde quero, cal é o meu obxectivo, como vou chegar a él. Temos formación tamén, tanto a nivel individual, en entrevistas individuais coa persoa ao longo do programa, como en accións grupais, é dicir, formacións grupais. Hai como unha parte máis prelaboral ou de habilidades transversais e despois xa máis centrada no emprego en sí. A idea é que a persoa adquira maiores habilidades á hora de enfrentarse a un emprego. El trabajo, te vas a enfrentar a situaciones complejas con compañeros, con situaciones que no se puede hacer al principio y te va a dar como yo no valgo para esto. Pero al final, el enfrentarte a situaciones te va a ayudar a avanzar en tu vida y en mejorar esa capacidad de aguantar frente al trabajo. Outra das funcións, digamos, é a parte de prospección, no cal contactamos empresas, damos a coñecer a entidade, os programas de emprego e propoñemos unha colaboración coas empresas. Por un lado, ofrecemos persoas candidatas e, por outro lado, coas empresas tratamos sempre de coñecer ben os postos de traballo que nos están demandando, porque desa maneira poderemoslo cubrir mellor e a persoa, sobre todo, ten anticipación de cales van a ser as súas funcións e como poder leválas a cabo. Unha das propostas que tamén facemos nesta parte de prospección das empresas é a realización de prácticas. As prácticas non laborais son unha ferramenta moi útil tanto para a persoa que vai realizar as prácticas como para o empresario. Para a persoa porque é un achegamento ao mercado laboral e permite que a persoa se forme no propio posto de traballo. Para o empresario é moi útil porque lle permite formar a persoa no posto, pero ademais lle permite coñecer máis a persoa e unha forma de eliminar o prexuízo. Desde a entidade ofrecemos tanto apoio, como decíamos antes, para o acceso ao emprego como para o mantemento do mesmo. Entón é fundamental o seguimento, ofrecelo tanto ca persoa traballadora, ca persoa usuaria, como co empresario, para que a integración sexa totalmente plena e satisfactoria para ambas partes. Nós seguimos estando aí, a persoa conta con noso apoio tanto para calquera conflito que poida surgir no posto de traballo, dúbidas, inquedanzas que poida ter a persoa, etc. Aquí no te haces, te van a tratar guay y pues te van a ayudar a enderezarte en tu proyecto de vida y proyecto laboral. Han estado ahí cuando lo necesitaba, cuando lo necesito y la verdad que muy bien.